Os colectivos audiovisuais convocan unha concentración contra o desmantelamento do CEGAI, Asociación de Actores e Intérpretes, AISGE, Asociación Galega de Productores Independentes, AGAPI, Asociación de Actrices e Actores de Galicia, Asociación de Guionistas de Galicia, Asociación de Directores e Realizadores de Galicia, CREA, Observatorio Visual de Galicia e Academia Galega do Visual reixeitan unha vez máis o desmantelamento do Centro Galego de Artes da Imaxe, CEGAI, e o experimento do seu personal fixo que, na práctica, fará imposible cumprir cos traballos propios da Filmoteca de Galicia, tanto nos labores de arquivo como nos da conservación e difusión da historia visual de Galicia. Desde hai 25 anos, en Galicia contamos cunha institución que naceu, entre outras cousas, para preservar e difundir o patrimonio do visual galego. Outros dos seus cometidos orixinais foron asumidos posteriormente por outros organismos, pero da conservación do noso patrimonio audiovisual, que é un traballo dunha grande exixencia técnica, se non se ocupa o CEGAI, quen se vai ocupar? A posibilidade formulada últimamente de que o CEGAI vexa aínda máis reducido o seu persoal conforma unha seria advertencia. Corremos o risco de desatender a tarefa de restaurar, conservar, catalogar e manter como ben público memoria visual sempre fráxil deste país. E iso é grave. Sen memoria, apenas somos nada. De hai 25 anos para aquí, a produción audiovisual de Galicia multiplicouse notablemente. A irrupción da tecnoloxía dixital, máis que facilitar o traballo, significou un reto formidable para os arquivos audiovisuais. É dicir, o terreo sobre que un organismo tan modesto como o CEGAI debe traballar expandiuse a eito nos últimos anos. E, no entanto, son poucos e minguantes os recursos que se destinan á cumpra do seu cometido. É como se alguén con poder decisorio considerase menor ou superfluo o traballo dunha filmoteca. Un erro fatal, froito da ignorancia ou da falta de autoestima. Nada tan destructivo e enganosamente silencioso como a indiferenza, o desleixo ou abandono. Reverter esta tendencia, manter e facer medrar os recursos do CEGAI deberán ser unha prioridade cultural deste país. Exiximos que unha entidade con tanta importancia e peso na nosa cultura sexa xestionada adecuadamente dotada do persoal e medios necesarios para o seu óptimo funcionamento.